da provincia, arroupando a esta candidatura. Concelleira, que nos outorgue a maioría absoluta de perder o tren do progreso. Non podes aproveitar. Despois das eleccións de 2007 houve unhas eleccións xerais con ese resultado. Traballo, traballo e traballo. Ante o enfrontamento dos bipartitos, nos pedimos cooperación. Ante o enfrontamento do Goberno de España entre as comunidades autónomas entre sí, nos volvemos a pedir cooperación. Ante a política que intenta dividir a sociedade, nos insistimos na cooperación. Ante a descoordinación localista, de estar uns concellos en contra de outros como se os enemigos foran os veciños, nos seguimos pedindo cooperación. E por eso, amigos, a cooperación é a única posibilidad de salir desta crise económica, desta crise laboral e desta crise financeira. Os socialistas e os nacionalistas non se poñen de acordo nin no mesmo concello onde gobernan. Nós queremos poñer de acordos a concellos diferentes para que acorden entre sí. Esa é unha das grandes diferencias. Os socialistas e os nacionalistas foron incapaces, durante o tempo que gobernaron, de establecer unha visión sobre o territorio galego. Foron incapaces de poñerse de acordo entre sí para aforrar en medicamentos e gastar máis na sanidade pública, en infraestructuras, mellorando os hospitais e os centros de saúde. Foron incapaces de poñerse de acordo na política financeira da comunidade para ter unha entidade financeira propia na que no 30% dos concellos galegos tan só existe a nova Caixa Galicia, porque o resto dos bancos non están no rural. Por eso, queridos amigos, vamos a traballar porque destos dous partidos solamente se poñen de acordo donde gobernan para ir a cobrar a nómina todos os meses os seus concelleiros. Do resto é moi difícil. E no barco, amigos,